A Escola de Educación Infantil de Moraña acolleu a asinatura dun convenio entre as Consellerías de Educación e Sanidade para mellorar a atención sanitaria nas aulas. Entre as iniciativas que inclúe este acordo, destaca o botón de alarma, unha medida implantada nas escolas unitarias para que os nenos e nenas contacten directamente co 061 en caso de que o mestre sufra algún problema. Este é un sistema a través deste botón que conecta co 061, o 061 primeiro a través dunha línea telefónica e posteriormente a través dunha acción presencial, onde tamén os concellos teñen moito que decir, e agradezo moito pois a presenza, neste caso do alcalde de Moraña, pois a través do 061 ou de outros servicios, poida acudir rápido a ver que pasou. Este sistema permitirá que a persoa sexa atendida a vez que os escolares non queden sen atención nas aulas. Xa que está sola no centro educativo, que haya unha forma de que os nenos avisen, por unha parte a sanidade, ao 061, e tamén para que, de algún xeito, non queden abandonados mentras se acude a darlle axuda, neste caso, pois a persoa que quede, que teña algún problema na aula, non? No convenio tamén se inclúen melloras na alerta escolar RCP nas aulas, unha iniciativa pioneira en España para a atención do alumnado que sufra patoloxías crónicas. Neste programa o papel do profesorado é primordial. É el quen detecta os síntomas desa crise e contacta coa central de emerxencias que ten acceso á historia clínica do paciente, do neno, e sabe que a atención sanitaria ten que prestar. Non? Con este programa as familias teñen ganado en tranquilidade ao saber que sempre hai un protocolo de intervención rápido e seguro, ao igual que os profesores saben que non están sós á hora de atender a un neno, senón que contan cun equipo de profesionais o seu carón. No que vai do ano, o 061 recibiu 1.400 chamadas nas aulas galegas, das cales o 66% puido asistirse nas aulas grazas á alerta escolar RCP. Pola súa parte, o botón de alarma está instalado xa en 150 escolas unitarias galegas.